Ola, que tal? Moi boas e moi benvidos un xoves máis a esta nova edición de Orixe e Calidade, a súa cita aquí en Canal Rías Baixas con toda a actualidade do sector vitivinícola. Estamos a piques de comezar este novo programa, pero antes, como sempre, facemos unha pequena pausa para a cabeceira. Póñanse cómodos que voltamos de seguido. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. Electis, unha familia novidosa para o control do mildio. Un modo de acción diferente con fixación rápida ás follas e uvas, formando unha barreira física, quedando estas protexidas. Electis, o mellor funxicida antirresistencias, o único para o control do mildio larvado con efecto antibotrítico. Despreocúpate do mildio con Electis. Distribuído por Soaga. A ver si nos organizamos un poco, ¿eh? Que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido Alvariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide Alvariño Rías Baixas. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeo no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o funxicida sinérxico e sostible fronte ao mildeo da vide. É de Singenta. As novas tecnoloxías tamén están a coller pulo no marco do viñedo, concretamente no campo. Xa hai varios anos que se poden ver drons sobrevoando plantacións, non así robots, que é unha nova proposta que está a chegar dende Europa e na que está traballando a Universidade de Valencia. Esta semana puidemos coñecer esta iniciativa na finca experimental Perredondo de Martín Kodax. Está claro que as novas tecnoloxías chegaron para quedarse. En este novo mundo o viñedo non ia ser unha excepción. Cada vez son máis as adegas que botan man destes recursos para mellorar os seus resultados, facilitar as tarefas e garantir a trazabilidade dos seus produtos. Un exemplo atopámolo en Martín Kodax. Hai xa 7 anos que os drons sobrevoan as plantacións da cooperativa cambadesa. Traballar con imaxes aéreas, donde a partir de aí xeneramos mapas e con eso buscamos varias funcionalidades, ¿no? Traballamos sobre xestión diferencial en viñedos grandes, é dicir, en función dese vigor facemos prácticas de viticultura diferenciadas dentro dunha mesma parcela con distintos obxectivos, ben para homoxeneizar o viñedo, ben para dirixilo hacia un tipo de uva que nos interese, e todo isto redundando en unha mellor optimización do uso de recursos. Nos permite chegar a aforros do 20% en uso de fertilizantes e fitosanitarios. A outra función é a clasificación de vendima. Isto levamos xa 4 anos implantando e desde o ano pasado xa está totalmente integrado na xestión da selección dos viñedos dos nosos cooperativistas, con resultados moi bons dentro da bodega. E temos tamén outra que estamos utilizando no que é no deseño de novas plantacións a través de o deseño dos sectores de rega e das distintas líneas de plantación para optimizar o que despois é a xestión ao largo da vida útil do viñedo. Miguel Tubío foi o encargado de presentar as súas experiencias nunhas xornadas que acolleu a finca experimental Perredondo de Martín Kodax. A cita estivo organizada polo Centro Tecnolóxico Agroalimentario de Lugo, dirixida a chegar a tecnoloxía aos viticultores. O objetivo precisamente é acercar aos usuarios finais destas novas tecnoloxías, que son, en este caso, viticultores, adegueiros, propietarios de bodegas, un coñecemento a pé de campo e xa unha demostración en condicións reais destas tecnoloxías, non? Para que vexan as súas utilidades reais e que vexan que o comportamento real en condicións de campos pode ou non satisfacer as súas necesidades. Non se trata só de organizar unha ponencia teórica de
falar sobre unha presentación de PowerPoint, sino que se complementa con que a tecnoloxía da que estamos a falar, despois facemos unha demostración de campo e aí, bueno, teñen un acercamento moito máis directo e se saca unha idea moito máis precisa do que pode dar de sí e se asusta ou non as necesidades dos produtores estas tecnoloxías e o estado tamén a que están, porque hai moitas, como algunha que traemos hoxe, que ainda está en fase de prototipo, non? Ainda non está en fase comercial, non? O cal tamén é un adianto do que virá. Xa se avanzou moito, pero as posibilidades son infinitas, demostrouno Francisco Rovira, profesor da Universidade Politécnica de Valencia. Ata máis trouxeron o proxecto Wine Scout, financiado pola Unión Europea. Que es un proyecto europeo que, bueno, le queda un año y, bueno, pues explicar un poquito cuál es el objetivo del proyecto y sobre todo interaccionar con el sector primario, es decir, con el sector vitícola, para aprender de ellos. Esa es la idea, es enseñarles lo que nosotros estamos haciendo y aprender de ellos los que ellos quieren que realmente nosotros hagamos como científicos y como, bueno, pues desarrolladores de tecnologías digitales para el sector vitícola. Estamos traendo ahora mismo o principal proxecto que hai ahora mismo na Unión Europea en estos temas, que é o proxecto Wine Scout, que se levan 6 anos traballando, pero que todavía non está finalizado a nivel de ter un prototipo comercial. Ainda están mellorando o prototipo que están a traballar e precisamente o que se pode ver o potencial que terá, pero tamén os problemas cos que se enfrenta este sector da robótica cando o introducimos no agro, non? Cando introducimos no medio rural, onde hai unhas condicións moito máis variables que cando estamos en condicións, por exemplo, industriales, non? E este proxecto se está desenvolvendo nunha plantación de viñedo en Portugal. Cando traemos aquí a unha plantación de viñedo con un sistema de formación diferente, con unhas condicións diferentes, pois xa implica que empezamos a necesitar unha serie de axustes para adaptalo ás condicións concretas que temos no noso lugar. No seu marco, a tecnoloxía dos drons baixa o chan. Están a desenvolver robots que traballan a pé de campo, recollendo datos dos viñedos e recompilando a información para tomar decisións prácticas e automatizar a toma de información. Se trata de un desarrollo de un robot autónomo que va tomando datos en alta resolución para luego tomar decisiones importantes. Entonces, ¿qué datos está tomando? Temperatura de la hoja y el vigor, el crecimiento de la planta. Con eso, ¿qué es lo que queremos que sepa el viticultor? El estrés hídrico. Sobre todo estamos trabajando con con una bodega muy grande de Portugal y, bueno, pues toda la zona portuguesa del Douro, tiene muchos problemas de estrés, sobre todo con los cambios que estamos teniendo de clima. Y bueno, la idea es asesorar, es decir, tener información objetiva sobre el estrés hídrico para que ellos puedan tomar dos decisiones importantes. Una es en torno al riego, es decir, cuándo, cómo y de qué manera regar. Y luego la otra es la cosecha diferenciada, intentar que aquella uva que sea de más calidad, porque se ha tenido un mejor control del estrés, acabe en vinos de alta calidad. Estas tecnoloxías xa están en pleno desenvolvemento, pero o reto pasa agora por facelas accesibles aos viticultores, tamén a interpretación dos datos que proporcionan. Esta tecnoloxía está ao alcance dos técnicos e empeza a haber aplicacións que xa empezan a ser este tipo de imaxes. O máis importante de todo isto non é nin o dron, nin a imaxe en sí. Iso cada vez hai distintos medios de conseguila. Hoxe vamos a ver aquí os compañeros da Universidade de Valencia que están utilizando un robot para a captura destas imaxes en modo prototipo. Se pode tamén traballar con imaxes de satélite con menos resolución. O importante de todo isto é a interpretación. Por tanto, a día de hoxe, de momento, todas estas imaxes teñen que pasar por algún servizo técnico que poida xenerar despois unha recomendación. Ese é un poquinho nun momento no que está todo este mundo da teledetección. Neste momento tan crítico da vide, é conveniente protexer o viñedo contra ataques de mildeu e oidio cun fungicida persistente que actúe contra as dúas enfermidades e non dañe a floración. Debemos estar atentos tamén á polilla do acio, controlando o seu voo para un posible tratamento. É un consello de Singenta. Máis información na nosa web. Despois de 3 días reflexionando sobre a situación do sector vitivinícola, o curso organizado por Adegas Terra de Asorei e a Universidade de Santiago de Compostela, o Mundo dos Viños en Galicia, despediuse o pasado venres. Fixo nunha xornada a xeito do antigo Foro do Albariño, na que se reclamou a profesionalización do sector.
A aposta pola profesionalización total do sector vitivinícola é unha das mensaxes finais que nos deixou a edición deste ano do Foro do Albariño, organizado por Adegas Terra de Asorei. A cita, reconvertida nun curso de verán da Universidade de Santiago de Compostela, despediuse o venres, reclamando o papel do viño no mundo da cultura. Que hai grandes viños no mundo, o Albariño é un dos grandes viños, os nosos albariños da Adegas de Terra de Asorei é un desos grandes viños, pero eu digo, cando ustedes caten un desos viños ou beban, pensen en Galicia, na súa cultura, na súa paisaxe, na súa historia. Descubran Galicia, sepan onde está. E eu creo que en toda Europa cada vez se consume máis o viño, por eso, por o placer, non porque haya sede, por o placer e por a cultura de saber. Durante 3 días, relatores de primeiro nivel pasaron polas instalacións meixinas da Adega para analizar e reflexionar sobre o mundo dos viños en Galicia. Todos os aspectos do sector foron radiografados: o medioambiental e de campo, o traballo en adega, o económico ou o enoturismo. Onde se fala de viño, e falar de viño como acabamos de escoitar agora, e falar pois dende Montesquieu, a nosa cultura máis clásica, a nosa economía, e falar de Galicia, falar da economía de Galicia, da imaxe de Galicia, e da nosa tradición máis marcada na historia antiga e na historia recente. O secretario xeral de Política Lingüística reclamou o peso que pode ter o viño como signo de identidade nunha das citas máis importantes que terá Galicia nos vindeiros anos, o Xacobeo 2021. O viño congrega ao seu arredor compañía, conversación, reflexión, economía, traballo, aprecio polo propio, aprecio da terra, e todo iso, créanme, que os que traballamos hai moito tempo no ámbito da cultura, e polo que me toca a min como sociolingüista no ámbito da lingua, ten moitísimo que ver con todas esas cousas. Se apreciamos o noso viño, apreciaremos o noso país e apreciaremos a coidalo e a querelo máis. Os organizadores manifestaron a súa satisfacción polo desenvolvemento do curso. De feito, agardan repetir a experiencia de cara ao vindeiro ano. Electis, unha familia novidosa para o control do mildio. Un modo de acción diferente con fixación rápida ás follas e uvas, formando unha barreira física, quedando estas protexidas. Electis, o mellor funxicida antirresistencias. O único para o control do mildio larvado con efecto antibotrítico. Despreocúpate do mildio con Electis. Distribuido por Soaga. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí Albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide Albariño Rías Baixas. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. O Enobus xa percorre as estradas da comarca do Salnés. Esta semana celebrouse a viaxe inaugural que dá o pistoletazo de saída a esta actividade enoturística que o ano pasado tivo unha excelente acollida tanto entre visitantes como veciños e que agardan repetir nesta edición. O Enobus volverá a percorrer os recunchos do sector vitivinícola do Salnés este verán. A iniciativa arrincou a súa nova campaña cunha viaxe inaugural para amosar a operadores turísticos a variedade da proposta. Sí, a verdade é que un ano máis imos con esta experiencia do Enobus aquí en Cambados, que vai a percorrer, as distintas actividades relacionadas precisamente co sector do viño e as visitas ás adegas, que realmente creemos que é unha moi boa promoción do que Cambados e o noso entorno, a comarca do Salnés. Durante os meses de xullo, agosto e setembro, o autobús percorrerá máis dunha vintena de adegas do Salnés, unha experiencia que combinarán con outras actividades: catas de escumosos no Museo do Viño, marisqueo coa Asociación Guimatur e percorridos polo casco histórico cambadés. Pois a verdade é que sí, este ano sufriu algunha transformación e ao longo dos vindeiros anos tamén imos a transformar algunhas cousas. Este ano hai tamén unha visita a todo o conxunto histórico de Cambados que, está como engadido, e a verdade, ano a ano faremos cousas
diferentes para que todas aquelas persoas que xa disfrutaron do Enobús en anos anteriores pois poidan seguir disfrutando con cousas diferentes e que non sempre estén repetindo as mesmas actividades. Dende o Concello confían en que o Enobús volva a repetir o éxito dos anos pasados. De feito, o sector visitantes e os propios veciños reclamaban unha nova edición da actividade. Pois nos esperamos que sí, a verdade é que é unha actividade que pois tuvo unha boa repercusión e unha forma de promocionar pois a nosa contorna e sobre todo pois tamén de promocionar o viño albariño coas visitas ás adegas e con esas catas e tamén pois unha forma de promocionar todo o turismo. Sabedes que tamén hai actividades relacionadas co turismo mariñeiro con a cargo de Guimatur e tamén pois esas visitas ao conxunto histórico pois que tamén pois fan unha boa promoción do noso municipio. O prezo da entrada é de 12 euros e pode mercarse na oficina de turismo. Os menores de 10 anos poderán viaxar gratuitamente e os de entre 10 e 17 anos terán unha bonificación do 50%. Seguimos con máis repaso da actualidade na sección das breves. A de Rías Baixas acolleu esta semana a visita de Vitoria Mason, que forma parte do equipo de compra da cadea de supermercados Waitrose desde 2016. Unha visita que se produce por mor dunha iniciativa desenvolta por Viños de España, que outorgou unha bolsa a Mason por ser unha das estudantes máis destacadas do Wine and Spirits Education Trust Diploma e que lle permite percorrer distintas denominacións de orixe do país para aprofundar no seu coñecemento sobre os viños españois. Esta denominación de orixe foi unha das escollidas por Vitoria Mason. Durante a súa visita ao Consello Regulador, na que estivo acompañada pola xefa de sector ICEX Galicia, Isabel Fernández, e o xefe de sector de viños de España, Pedro Flores, tivo a oportunidade de catar un total de 19 marcas de outras tantas adegas inscritas. A maioría delas pertencen á Anada 2018, aínda que tamén puido degustar viños de garda das Anadas 2013 e 2010. España colabora dende hai varios anos coa WSET, organización líder no desenvolvemento e impartición de cursos de viños e bebidas espirituosas dende hai 5 décadas e o maior provedor mundial de cualificacións deste sector. Dende o ICEX se establecen distintos tipos de colaboracións con esta entidade coa fin de ampliar o coñecemento sobre os viños españois entre os profesionais do sector a nivel internacional. Nesta liña atopase a bolsa da que é beneficiaria Vitoria Mason e que lle permite descubrir a través desta viaxe aquelas denominacións de orixe españolas que escolla. Entre as súas preferencias atopouse a de Rías Baixas. A través deste percorrido puido incrementar a súa visión sobre estes viños atlánticos, coa fin de telos en conta a hora de realizar futuras seleccións de compra para o portfolio de Waitrose. Adegas Martín Codax comezou a 8ª edición do seu ciclo musical solidario de verán. O concerto inaugural do Xoves de Codax chegou da man de Freddy Leis, unha das figuras máis poderosas do panorama musical actual galego. O intérprete presentou o seu último traballo nun potentísimo directo onde a autoría da palabra e a música expresan un universo único. O ciclo musical de Martín Codax celebra este ano a súa 8ª edición, máis que consolidado como un evento cun fin solidario no que o despacho de billetes de cada un dos concertos destínase a unha entidade benéfica diferente, como mostrado o compromiso da adega coa sociedade da zona e que ao longo das 7 edicións anteriores leva entregados máis de 100.000 euros. A organización beneficiaria da recadación do concerto de Freddy Leis será Caritas Arousa, entidade que desenvolve diferentes accións sociais, entre elas a atención básica a familias e persoas en situación ou risco de exclusión laboral. Ademais, ofrecen comedores sociais, roupeiros, servizos de hixiene e lavandaría, alfabetización de adultos, comedores como unha senda para persoas maiores e dependentes. A directora de Turismo de Galicia, Nava Castro, salientou a aposta do Goberno galego por traballar para facer de Galicia un referente entre os destinos enoturísticos de España, coa posta en marcha de novas infraestruturas e experiencias turísticas de calidade. A directora de Turismo salientou as diferentes iniciativas postas en marcha co apoio do sector, onde o enoturismo ten un gran peso. A Xunta leva anos apoiando iniciativas como as xornadas de portas abertas das rutas dos viños e tamén puxo en marcha propostas como o Spa Viñoterapia en Leiro. Avanza coa
a sinalización das rutas do viño e mesmo impulsou a conservación dos lagares rupestres de Oimbra. Ademais, Nava Castro salientou tamén a creación do Museo do Viño de Galicia aprobado no Consello da Xunta, co que se afondará na recuperación, documentación, conservación e sobre todo na difusión do rico, variado e singular patrimonio asociado á riqueza vitivinícola galega. Recordou tamén as diferentes ferramentas coas que a Xunta está a modelar e poñer en valor os recursos galegos, como a estrategia de turismo no gastronómico Galicia Sabe, a de turismo rural ou mesmo o futuro plan de dinamización das denominacións de orixe galegas na que a Xunta está a traballar. Tamén destacou o crecente peso turístico de denominacións de orixe vitivinícolas como a das Rías Baixas e a súa ruta, e que se está a consolidar entre os 10 itinerarios vitivinícolas máis percorridos de España. De feito, o ano pasado visitaron a preto de 120.000 enoturistas. Ata aquí chegou a edición de Orixe e Calidade deste xoves. Nos despedímonos ata a vindeira semana cando volveremos con máis actualidade do sector vitivinícola aquí en Canal Rías Baixas. Sexan felices. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas. Electis, unha familia novidosa para o control do mildio. Un modo de acción diferente con fixación rápida ás follas e uvas, formando unha barreira física, quedando estas protexidas. Electis, o mellor fungicida antirresistencias, o único para o control do mildio larvado con efecto antibotrítico. Despreocúpate do mildio con Electis. Distribuido por Soaga. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia.